Imos ca información deportiva. O Rotogal Boiro complicou as súas opcións de entrar na Copa Príncipe tras caer en Vigo nun intenso encontro decidido no quinto set. Aínda así, os barbanzans son cuartos e están a só un punto da terceira praza, cando resta unha xornada para o corte definitivo. O Rotogal chegaba ao Municipal de Coia coa ilusión de sumar unha victoria clave para achegarse ao obxectivo da tempada. Pero os vigueses puxéronlles as cousas moi difíciles nun duelo cheo de alternancias e emoción. O primeiro set comezou igualado, pero varios erros no saque condenaron aos de Boiro. O Vigo aproveitou o momento e levouse o parcial por 25-18. No segundo, o Rotogal reaccionou, competiu con moita máis claridade e igualou o marcador cun 23-25 que devolvía a esperanza. O terceiro set, sempre determinante, caeu do lado do local por 25-22, pero os barbanzans volveron demostrar carácter e empataron o encontro ao impoñerse no cuarto por 19-25. Todo quedaba pendente no set de desempate, onde o Vigo estivo máis sólido e certificou a vitoria por 15-18. Co resultado, o Rotogal Boiro queda no cuarto posto, pero mantén intactas as opcións de clasificarse para a Copa Príncipe. Só un punto separa da terceira posición e cunha xornada por disputarse todo segue aberto. Os boirenses deberán gañar e agardar combinacións favorables para estar no torneo.